As obras dos nosos concursantes agardando por un veredicto. Aquí están, xa non hai marcha atrás, eh? Aquí... Agora xa se acabou, non? Decisión final. Xa temos o noso xurado que está composto polo noso chef convidado, por Iñaki, e polos mestres. Como é lóxico, o mestre non vai puntuar o seu propio equipo, entendido? Ou seja, que vai haber 3 xuíces por cada plato. Ben, eu creo que podemos comezar polo peso. A ver esa ración de feira se chega aos 300 gramos ou se pasa ou en que queda a cousa. Comezamos polo equipo verde. Pasadelle, por favor, o prato a Iñaki. Ti que pensas? Que está cheiña? Que quedou escasa? Penso que lle sobraba un pouquiño de aceite. Non sei se non se pasará. É que polvo igual hai pouco, pero aceite... Aceite hai abondo. Sacándolle un pouquillo de aceite igual. Pois mira, sabes canto pesa? Vouche dicir. 260 gramos. Bueno, quedaches aí. Non? Bueno, non está mal. Faltaballe un trociño máis. Un cachiño máis. Imos co seguinte, co prato do equipo azul. A ver... Bueno, este ten un pouquiño máis, eh? Manel, igual hai sorte. Igual chegas aos 300 gramos. Como se nota que ti te criaches entre polveiros e polveiras, eh? Xa, bueno, eu creo que paseime un pouco co picante, pero bueno, malo será, a ver. Pois mira, trabuqueime, eu pensaba que ia pesar máis. 245 gramos. Quedaches por debaixo de Manel. A ver, Carmen, imos co prato de Carmen. A ver... Aí está... Pouquiño pimentón leva, eh? Porque é que collín o máis picante que había e digo, xo, mi madre. Ah, vale, o teu era moi picante, non? Vale, si, lle botaches así unhas chisquiñas de nada, non che gusta o picante a ti, entón. Bueno, fixéchelo así. Pois a túa ración pesa 220 gramos, ou sexa... Que como queda a cousa? Ti tes a máxima puntuación, 3 puntos, 2 puntos e 1 punto. Pero tranquilos que ainda quedan moitos puntos para repartir, que temos aquí o noso xurado. Por favor, podedes volver a poñer ali o prato e comecemos xa a meternos en vereda, a catar. Por favor, xa podedes empezar a probar o do equipo verde. Todos, veña, ao mesmo tempo. Paco, ti tamén podes probar, o que non podes é xulgar. Pero por probar e por comer... Probar teño que probar, non? Home, tamén tens que probar... É parte da túa obra tamén, que ti algo tes que dicir aí. Entón, e xa podedes tamén ir poñendo as vosas puntuacións nas tarxetiñas, eh? Mercedes, Amador, Iñaki, ti que opinas? Estás repetindo eso que che gustou? Está bo. Está bo? Sí? Mais ou menos así de textura? Mórdese, está moi rico. Sí? Vale, pois nada, vai apuntando. Ti tamén vai apuntando en canto á presentación e ao sabor. Amador, vexoche que estás aí fruncindo o ceño. Pero gustouche, non? Está moi ben no punto de cocción. Sí? É perfecto. Despois, bueno, un pouquinho de aceite, pero o aceite tamén é a esencia do polvo. A ver, que Manel dixo, non vai a ser que quede seco. Claro. Que non me quede seco o polvo. Entón... Mellor que lle sobre que lle falte. Eso é. Veña, pois continuamos. Equipo azul. Sí, achégallo, porque senón Iñaki non chega para coller. Amador, ti tamén podes catar, eh? Xa sabes. Veña, probade, e podedes ir tamén apuntando. Iñaki, que che parece o do equipo azul? O punto está ben, textura. Sí? De sabor, ten máis sabor este. Faltalle un pelín de sabor. Porque igual non lle botou moita sal ou que? Manel, que che pasou coa sal aí o mellor? Eu boteille. Sí? Sí. A ver, están repetindo. Podedes ir anotando, as vosas valoracións. Mercedes, ti que opinas? A min está bon de sabor e de cocción, sí. Vale, parece que vas ter mellor sorte, que están dicindo cousas boas. Vale, pois seguimos catando. Queda o do equipo laranxa, o de Carmen. A ver, Carmen, que ti dixeches que non che gusta o picante. A ver, os nosos mestres e o noso cociñeiro. Probade. Aquí como na vosa casa, eh? A ver, igual están un pouco tímidos porque estamos no primeiro programa, pero aquí servidevos vos. Achegadelle a Iñaki, comede... Escribide... Eu vexo boas caras, eh? Iñaki, ti que dis? Como está este? Está rico. Está rico? Ten un puntiño aí crujiente. Ai, sí? E como fixeches iso? Non terías unha grella por aí e farías... Sí, detrás. Trouxen o mago que me deu...
Mira aí que non se pode facer trampas, que estou sempre aí mirando. Ben, están os puntos anotados? Sí, e decididos. Amador, que me dís? Ben, Sí? está ben. Para min ten quizás un peliño máis de sal da conta. Ajá, un poquinho salado. gusta. Paco, ti que opinas? Un peliño máis duro. Está algo duro, bueno. peliño. Xa tedes todo anotado? Sí, é decidido. Mercedes, ti? Eu sí, xa teño anotado. Xa tes todo anotado, Amador tamén, Paco ainda está cavilando, Xa está. Iñaki Eu teño tamén. tamén. Bueno, pois eu quero saber xa a puntuación que tedes. E vos? Tamén, Tamén. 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 Sí? Claro. Bueno, pois veña. Comezamos por Iñaki. Iñaki, imos valorar xa, por favor, decídenos os puntos do equipo de Manel, o equipo verde. Eu quero saber que puntuación lle das do 1 ao 5. 1 se che gustou menos e 5 se che encantou. Empecemos pola presentación. A presentación do prato de Manel. Canto lle das? Do 1 ao 5? A presentación non é moi boa. Tes aí os puntos que os podes escoller e nos ensinas a cámara. A presentación, 1, 2. Bueno, non foi moi moito xeneroso aceite aí, Iñaki, foi un fallo, pero a hora de... Como digo eu, o comensal non se ten que enterar do que pasa na cociña. O que che Ajá. poñan no plato é Moi o que ben. canta. Bendito. En sabor. En sabor, sí, en sabor doulle un 4. Ensínalo, que temos aí. En sabor un 4. Un 4, bueno, de sabor, Bueno, ben, non está mal. Continuamos. Paco, ti agora non xogas porque é o teu equipo. Amador, puntos para Manel. Eu vou dar un 3 de presentación. En presentación un Sí, 3, pues, bueno, aínda que estivese aí o polvo nadando... Bueno, ten un pouco de aceite de máis, pero bueno, Ben. despois máis ou menos estaba ben repartidinho. Bueno, En sabor. en saber tamén lle vou dar outro 3. Outro 3. Ben, non está mal, Manel, está indo ben a cousa. Mercedes, presentación, En presentación un 3 un 3, e en sabor un 3 tamén. en sabor outro 3. Ben, bueno, pois parece que foron xenerosos, Sí. Non está mal a cousa. Non está mal. Continuamos co equipo azul, o prato de Iván. A ver se son vos os nosos mestres e o noso chef convidado. Comezamos, Iñaki, Mira. puntuación para a presentación. E en presentación, voy a dar Un 4, mira que ben, casi a máxima puntuación. En sabor, En sabor gustoume un pelín máis o 8. Voy a dar ajá, un un 3, vale, non está mal. Paco, En presentación, un 3. presentación un 3. En sabor, un 2. un 2, vale. E continuamos, Mercedes, o prato de Manel. Eu dei en presentación un 3, Ajá. ten boa presentación, e en sabor dei outro 3, porque para mí non me gusta con moito sal ni con moito pimento, para min estaba bon. Vale, perfecto. Bueno, tamén non se portaron mal, non? Non. O noso xurado. Pois imos entón agora co prato de Carmen. Carmen, moita sorte. Gracias. A ver que din. A ver. Iñaki, o prato de Carmen, queremos saber puntuación para a presentación. En presentación un 4. Un 4, moi ben presentado. Parece que lle gustou. En sabor, En sabor un 4 tamén. outro 4. Caramba, iso que é un chef do grupo 9. Sí. Iso é un bo veredicto. Paco, En presentación, presentación. un 2. Ensínalo a cámara así para que o Un vexen dous, tamén na verdad. casa. Aí, un 2, moi ben. E en sabor un 3. En sabor un 3. Bueno, tirou un pouco para compensado. o baixo, Paco non foi moi xeneroso. Bueno, continuamos. Amador, puntos. En presentación vou a dar un 3. E en sabor vou a dar un 3 tamén. Outro 3. Bueno, moi ben, moitas grazas, queridos xuíces. E agora, pois nada, agora hai que sumar. Xa fixedes contas? Non? No, Eu nin apuntei aquí nin nada, pero teño todo na cachola, Teño todo na cachola. Pois, Manel, sabes cantos puntos tes? Nin idea. Manel ten 21 puntos. Buah. Non Ben, está mal, non ben. está mala cousa. Aplauso. Ven por aquí, así, moi ben. E ti, cantos crees que tes? Menos teño. Menos? Sí. Pois moi pouquiño menos, 20 puntos. Ben. Carmen, A que menos? ti a que menos? Sí. Pois ti acadaches 20 puntos, ou sexa, que empatas con Iván. Bueno, Moi ben. ben. Sí. Pois vos os tres sodes os tres primeiros concursantes que forman parte do noso taboleiro. Entón, imos ver como queda. Moi sinxelo.
Pois sí, Marta. O noso taboleiro reflicte o seguinte resultado. Manel, 21 puntos e un polviño feirante. Iván, 20 puntos e Carmen, outros 20 puntos. Así que esta semana no primeiro posto estará Manel. E empatados na segunda posición, Iván e Carmen.